temos que pagar 10 millóns de euros por unha obra que non ven justificada en ningún dos plans que a súa consellería, perdón, tenga aprobado. Non ven nin no plan agua como solución prioritaria, nin no plan seca, nin no plan hidrolóxico. Vostede fala da calidad das aguas, eu non sei os estudios que se fan, pero está a exposición pública o proxecto de trasvase. E aquí di que en dito estudio que a concentración media de níquel na auga, primeiros 20 metros de profundidade, é 0,045 miligramos por litro, máis do doble do máximo legalmente permitido, que actualmente é 0,02. Non sei, estudios que fan agora medidas para rebaixar isto, non fixeron. Por tanto, vostede, en que plan dos que lle citei, ve exposto que sexa unha solución para o abastecimento de agua da Coruña? En ningún. Vostedes mismos din que a mellor solución é o trasvase de Vilagudín e Vilaserín, e que é unha obra de pouca envergadura e moi sinxela de executar. E só para en casos de que houbera alerta de sequía, cousa que non se produciu nos últimos anos. Por lo tanto, vostedes, se ten algún argumento, díganme, para nós é un caso máis de favores a unha grave empresa como Gas Natural, que non é o primeiro, pero non se justifica, porque era unha obra que xa estaba autorizada e que tiña que pagar a empresa, e que tiña que depurar as aguas a empresa, e por arte de magia vamos ter que depurar todos os galegos e as galegas, e vamos ter que pagar a obra de trasvase todos os galegos e as galegas, señor consellero. Dígame, en que parte do plan agua, do plan seca ou do plan hidrolóxico se justifica o trasvase por as necesidades do abastecemento de agua da Coruña e área metropolitana. Dígame, léame textualmente donde di eso, e daquela calaré a boca. Moito.